A solicitude dos nacionalistas responde ás propias necesidades da veciñanza, ao observarse un deterioro evidente da sanidade pública, froito das políticas levadas a cabo durante estes anos polo goberno da Xunta. Dende o BNG inciden en que Ribeira ten problemas de persoal na práctica totalidade dos seus centros de saúde, chegando ao punto de quedarse en persoal médico os dispensarios de Corrubedo e Palmeira para poder concentrar o persoal no de Santa Uxía. Eu creo que a xente o ve claramente, non é unha cousa que digo BNG, ni que tal. De repente en Corrubedo se despertan sin médico, de repente en Palmeira se despertan sin médico, e de repente en Ribeira, pois ven que en vez de ter 900 no cupo, pois teñen 1500. É que faltan compañeiros e non se sustitúen. Eso, a parte da precariedade dos que están, pois ainda por riba de estar precarios, o que están é sobreexplotados. Segundo o Sergas, os desprazamentos dos médicos de Palmeira e Corrubedo a Ribeira, denunciado polos nacionalistas, debeuse a unha situación temporal e a petición dos propios facultativos, causado por motivo de saúde laboral. Fontes do Servizo Galego de Saúde informaron de que na xornada de hoxe xa quedou restablecido o servizo médico en Corrubedo, e en próximas datas farao tamén en Palmeira. Dende o Concello apuntaron tamén a que en ningún momento a Consellería de Sanidade pensou en suprimir estes consultorios. De feito, tanto a enfermeira como o persoal de servizos xerais, ali destinados, seguían desempeñando as súas competencias con normalidade.